Esto son 3 follas de papel. Péganse 3 follas. Nos usamos diferente... Si teñen pasatiempo, poñémoslo de portada. Si teñen outros dibujos máis chulos tamén. O que nunca usamos, nunca, son as esquelas. Metémolas para dentro. A ver, unha cousa. Ela dixo de portada. A portada é o que nos chamámoslle a parte de fora da bolsa, vale? A parte bonita. Non, vais facendo. Hai eles? Non. A ver. Veña, vamos. Se algún se quere arrimar para ver como fago eu, pode. A ver, o que podemos facer? Espera un momento.